Levo moito tempo, veño case como a xente, como é debido, un horizontal, sin amosarvos o meu perfil bo, senón o meu frente maravilloso. Levo moito tempo querendo falar disto, e incluso gravei varios vídeos e non cheguei á maneira, era todo moi incomprensible. Daquela. Primeiro, por que veño en horizontal e de frente? Non, por que os vídeos comezaron a ser en vertical? Comezaron a ser en vertical por varias razóns, non por unha soa. Quería os publicar tamén en TikTok, para que os poidese ver xente nova. Quería que fosen de pacotilla, porque, claro, podías publicar en TikTok en horizontal, permite recortalo, pero digo, quería que fosen de pacotilla. Quería que me representasen nesa pacotilla, sin o superficial, non? Que tanto falo contra diso nos vídeos. Edificios, sen o que importa é o que se di, e non como se adorna o que se di. O poñerme de lado, hai dous motivos aí, que un é que a persoa que o ve non se sinta a segunda persoa, senón que se sinta a terceira persoa, porque sabía que a veces iba a tocar temas e chegaronme mensaxes por privado en TikTok e así, non? Que tocan a persoa, non quería que fose de frente, e tamén porque quería representar algo do que quero falar, a ver se xa por fin este vídeo val, que é a vergonza. Eu teño moitos vídeos onde digo que hai que amosarse, que hai que ser auténticas, que hai que sacar o noso humano. Son unha gran defensora diso. Eu quero falar da vergonza da persoa auténtica nunha sociedade tan superficial. E falo porque eu fixen o camiño ese. Entendín que nesta sociedade líquida de vínculos tan superficiais, neses comportamentos tan evitativos, non? De a xente está e non está, van e veñen, entréganse, pero igual que as entregan desaparecen, non? Eso, teño por aí un vídeo onde o digo, non? Xa nos vínculos amorosos, relacións que comezan cun match e acaban cun ghosting. Pasa que ti, a persoa auténtica, a persoa que non se está vinculando así, que se está amosando, esa forma na que hoxe se rexeitan os vínculos, non? Na que se rematan como a non sabes que pasou, é un rexeitamento ao teu absoluto. Se ti te amosaches, rexeitan o teu absoluto, ou seja, rexeitan nin máis nin menos que o que és, porque a outra persoa estaba facendo un papel, pero ti non. E isto provoca moitísima vergonza. Eu lin moito sobre a vergonza, pensei moito sobre a vergonza, sentín moitísima vergonza, e entendina, e levoume uns anos. A vergonza é unha emoción, un sentir que pode ser moi útil para medrar e que pode ser moi adaptativa. A vergonza non é como a culpa ou como a carraxe que te levan a ter presenza, ti queres ir aí a descargar, non? A vergonza lévate a isolarte. A persoa auténtica que se amosa e que se dá e que ten ese asento, esa presenza, cando a rexeitan ou a exclúen,
síntese, sí, rexeitada no seu absoluto, é dicir, eu dei todo o que son, amosei todo o que son, e quedei fora, excluíuseme e rexeitóuseme, logo hai un problema en min. E aí nace a vergonza. E a vergonza faite dubidar de ti. Pero ten unha cousa de bo, que evita que te expoñas. Evita que te expoñas a volverse rexeitada. Apártate das persoas que che infrinxen esa ferida. Esa ferida, según eu, que as cousas que lín e aprendín, é a ferida da humillación. Cando ti te amosaches e te deches como és e tiñas esa presenza e te rexeitan nese absoluto, iso é unha humillación. Este non é un último vídeo nin nada polo estilo, hei de tentar falar de como na sociedade líquida existe unha manipulación que falou dela unha psiquiatra norteamericana, creo que é, que chamoulle de baixo impacto. ¿Sí? Os vínculos, hai manipulación, e a manipulación é un tipo de maltrato. Daquela, a persoa auténtica nesta sociedade líquida é unha persoa moi maltratada polos demais, porque a veces nese excluirte, nese freno, as persoas, ao mellor non o fan precisamente o que di esta psiquiatra, non hai unha intención. Pero ti non podes evitar conectar con iso. Non podes evitalo porque dis, Dios mío, eu era todo isto. E aquí é onde, unha vez máis, a vergonza pode protexerte. Como te pode protexer? A persoa auténtica, que se amosa como é, sabe que non ten outra cousa que dar. Rexeitáchesme no absoluto e infrinxiches en min esta ferida da humillación. Eu avergónzome de min. Eu cuestionome. Eu analizo todo. Pero ata aquí chegou a manipulación, porque eu non teño outra cousa. Que a idea deste vídeo é que vexades que, efectivamente, dito despois dun traballo interior como o que eu fixen, é moi fácil, hai que amosarse, hai que ser. Pero a garantía de que te van ferir está aí. Que pasa? Que se faz o camiño que eu fixen, e se ti atravesas todo isto, claro, ti dis, xa está, hai que ser así. Se ti superas esa vergonza, como eu fixen, eu creo que xa despois és invencible. E aí tamén ven un pouco o motivo dos vídeos. Digo, se eu fun así, tan auténtica, con persoas que eu lle quería ben, que decidiron eso, rexeitarme no absoluto, despreciarme, humillarme, isto xa está. Quer dizer, xa podo ser con calquera. Esta é un pouco a idea. Que máis podo dicir da vergonza? Porque se me fai duro. Eu, durante moito tempo, saín en Carballo cunha capucha e uns auriculares. E eu tardei en entender que eu sentía vergonza. Sentía vergonza de min. Sentía vergonza de poder toparme con persoas que me humillaron. Se queres, chamámoslle... Pero tamén cheguei á conclusión, precisamente, que a vergonza, as persoas, desde esa manipulación sutil, de baixo impacto, saben que provocan isto en ti, aínda que sexa inconscientemente, porque sempre lles funciona. Se ti evitas a vergonza, é aí onde digo eu, non hai que evadirse, non é a solución. Se ti evitas sentir
esa vergonza, o que vas é sustituíla por culpa. E a culpa vai te levar a creer que ti, que hai algo malo en ti, e que ti poderías facelo mellor. E aí é cando te enganchas nos vínculos estes tan tóxicos que se dan hoxe na sociedade líquida. A vergonza non te vai deixar enganchar, porque vas sentir vergonza só de pensar na persoa, nas persoas. E como se pode facer o traballo que eu fixe? Mira, o primeiro que hai que facer é recoñecer a vergonza, recoñecer que o que sintes é vergonza e que a vergonza é de ti, que te avergonzas de ti, que repasaches todo para atrás e resulta que agora hai anos que todas as túas lembranzas son de que vergonza, que tonta fun. Dios mío, que vergonza. Eu aí preocupándome, esta persoa era desleal, eu aí preocupándome, estaba aí facendo unha merda por detrás. Eu coidando e facendo isto por esta persoa e... Dios mío. Nomeala. Eso dói, claro. Nomeala e sentila. Este sería un primeiro paso. E dende aí, igual que repasas todo para atrás para te avergonzar de ti, pois faz eso que tamén conto nun vídeo, que é mirar con compaixón, non? A persoa. Cambiar a narrativa e dicir, en vez de dicir, joder, aquel día que eu coidei e tal, e dixen isto, e seguro que, comezar a dicir, en vez de dicir son tonta, comezar a dicir que boa persoa son. Que xenerosa eu son. E mirarte con compaixón. Porque desde a culpa, e incluso desde a carraxe, non? Onde quixeses ti vingarte destas persoas que te fixeron mal, vaste poñer á altura. Esa forma simple de dicila, non? Vaste poñer á altura desas persoas. E despois vaste arrepentir. Despois sí que vas ter algo do que te arrepentir e do que sentir culpa. Daquela, hai que coller esa narrativa e mudala. E mirarte con cariño para atrás e abrazarte. En onde dicías que tonta fun e te avergonzabas de ti. Comezar a dicir que auténtica, que linda son, que boa, que xenerosa. En vez de, non sei, xa deixar de pensar que algo había mal en ti, non? Para que unha persoa te humillase así, te rexeitase no teu absoluto, porque ti síntelo así. A persoa auténtica sínteo así. Joder, todo canto son non valiu nada, non? A veces non valiu nin, pois eso, un ghosting, non valiu nin unha explicación, non valiu nin a gratitude. Non? Porque, a ver, que as persoas non teñen que, porque ti seas boa, non te teñen que aturar toda a vida, sabes? Pero, hostia, gratitude polo tempo compartido, que? Por exemplo. En vez de pensar que hai un problema en ti, pois xa vas mudando a narrativa e dicir, esta persoa non era quen de ver. Non me puido ver. Ou non me quixo ver. Ou incluso, esta persoa non estaba á altura desa autenticidade. Porque as persoas que están moi alienadas nas dinámicas estas do vínculo líquido, do vínculo utilitario, onde te usan, porque te usan, para o seu ego e incluso para sentirse mellores que a ti, por iso te humillan. Por iso te humillan. Porque así sinten que teñen o control e que son mellores que a ti. Porque non son quen de sentirse fabulosos e maravillosas
sen compararse e sen ter o control. Bueno, pois aquela ti terás que dicir, pois, esta persoa é esa persoa, non é auténtica, non se amosa, xoga un papel e decide cando remata a película. E aí, pois, deixar de seguir o guión da sociedade líquida e escribir. Escribir o resto da historia para ti, contigo. Facerte coa narrativa. Romper o guión. Nunca máis querer persoas que xa te humillaron na tua vida. Quero dicir, isto, e vou facer un vídeo sobre esa sensación do tempo perdido, de que ti perdes algo, que eso foi tempo perdido, que é unha das cousas que nos fai atarnos moito a vínculos que nos fan mal. E canto máis nos atamos, e máis quedamos en modo espera, a ver se en algún momento me valora, a ver se en algún momento me ve, o que facemos é aumentar esa sensación do tempo invertido, non? Que queremos recuperar. Non se recupera. Xa cando vexa a merda, escapa. Se o das por perdido, que sexa xa. Non perder máis. Pero facer vídeos sobre iso. Pero bueno, quería falar disto, porque xusto hoxe publiquei algo no X, no X, no Twitter, logo. É moi duro, por se alguén lle sirve. Por se alguén de repente di, pois é certo, eu tamén sinto esa vergonza. Porque eu creo que o difícil é nomeala. Pero todo o que sentimos cando o nomeamos, de alguna forma xa o poñemos sobre da nosa mesa. E daquela xa podemos traballar niso. E nada máis. Tede cuidado aí fora, que está todo moi líquido, e afogamos. Afogamos. Hai que salir cun flotador e unhas aletas mínimo. E nada máis. Era isto.